Que tal, como andamos? Así me gusta o de moi ben. Campaña, pero non hai campaña. Non, eso non... Bueno, oye, pois moi bo días a todos e moitas grazas por acudir a esta comparecencia posterior á rolda de prensa que vimos de celebrar. Esta semana mobilizamos preto de 2,4 millóns de euros en materia de apoio aos concellos en materia de emprego e tamén gasto corrente, logo unha liña de axudas de apoio a entidades en ánimo de lucro. E así, máis polo miúdo, vou a comenzar por estas últimas. Son 190.000 euros os que destinamos para apoiar a entidades en ánimo de lucro a través de dúas liñas de subvencións. Unha primeira para financiar obras en papel ou audiovisual para promover a cultura galega e logo outra para a recuperación do patrimonio marítimo fluvial. 1 millón de euros procedentes da venta de 3 parcelas do polígono de Barro, a empresa Lago, e, por último, case 1,2 millóns de euros dirixidos a 7 concellos da provincia que servirán para contratar a 89 persoas desempregadas e tamén para axudar a apoiar o gasto corrente en 2 concellos, todo o abeiro do plan máis provincia. E comenzamos o detalle. Aprobamos as bases para apoiar as edicións en papel, audiovisual, mixta e noutros formatos promovidos por entidades en ánimo de lucro para este ano 2024. Estas obras deben ser editadas en galego e deben ter unha clara finalidade de difundir os traballos de interese para a nosa cultura. O orzamento é de 90.000 euros. O importe das publicacións non poderá exceder os 3.500 para publicacións en papel, 8.000 euros para audiovisuais ou mixtas e 12.000 euros para formatos especializados para persoas con diversidade funcional. Aquí subvenciónase ata o 70% do total e o prazo de solicitude será de un mes desde a publicación das bases no boletín oficial da provincia. E seguimos co apoio ás entidades sociais e agora en materia de patrimonio. Aprobamos as bases das axudas destinadas a asociacións en ánimo de lucro para a recuperación do patrimonio marítimo fluvial orientado a promoción sociocultural. Aquí o orzamento é de 100.000 euros. En concreto, propóñanse o financiamento de 3 liñas de actuacións. Cales son? Pois o traballo de rehabilitación de embarcacións tradicionais, aparellos de pesca e outros elementos marítimos e construcións e instalacións en terra. O importe máximo por subvención é de 10.000 euros, o orzamento non debe superar o 80%, e logo, pois, a convocatoria, ao igual que a anterior liña de axudas, unha vez que se publique no boletín oficial da provincia, pois os posibles beneficiarios terán un mes para solicitar esta axuda. E continuamos cun asunto de interese para a contorna de Pontevedra e tamén para o tecido industrial e económico, porque hoxe aprobamos na Xunta de Goberno a venta de 3 parcelas cunha superficie de preto de 85.000 metros cuadrados no polígono de Barro. O prezo total supera lixeiramente o 1 millón de euros. A compradora é a pontevedresa Lago Aves, Huevos e Caza S.A., que ten previsto instalar ali unha planta de elaboración de cárnicos, e deste xeito son xa 25 as firmas que hai instaladas no polígono de Barro, o que sitúa a ocupación no 78% e únicamente quedan disponibles 15 parcelas. Algunha das empresas presentes son Freud, Hijos de Rivera, Frutas Moncho, Mafari, Mariscos Salumar ou Transfrío, entre outras. E agora, con Lago, pois o polígono de Barro é máis un pulmón, se cabe, de emprego e actividade para toda a contorna de Pontevedra e para toda a provincia. Isto, pois, é outra mostra de apoio necesario e consideración para os emprendedores. E imos rematando. Facémolo igual que a semana pasada, no referente ás liñas de ellos do plan máis provincia, o plan récord de obras e servicios dotados con 48,5
millóns de euros. O comentaba a semana pasada que en menos dun mes éramos capaces de mobilizar 3,1 millón de euros e hoxe estamos a falar que no total vamos a pasar aos 4,3 millóns de euros. Pois temos 1,2 millóns de euros máis, que se traduce en 992.000 euros para a contratación de 89 persoas desempregadas en 5 concellos da provincia, no marco da liña 3 de financiamento, que é aquela que promove a activación do emprego. E logo, pois, estreamos a liña número 2, a do gasto corrente, onde aquí os beneficiarios van a ser os concellos de Tui e a illa de Arousa, onde será concedidos beneficiados cunha cantidade de 193.000 euros. Mais o detalle, no caso do concello de Tui, pois apoiamos a organización das festas patronais de San Telmo 2024 cunha subvención de 96.000 euros. Cooperamos co Concello da Illa de Arousa no servicio de recollida de lixo e xestión no Punto Limpo e tamén da limpeza infantil e a escola A Torre, cunha axuda de 97.000 euros. E disto vai o máis provincia de empregar este orzamento récord, 48,2 millóns de euros para tender pontes e facer que o motor da provincia siga funcionando. Eu, pola miña parte, era todo canto vos tiña que trasladar e quedo á espera das posibles preguntas que queirades formular. Sobre a parcela vertida no polígono de Barro, sabe canto é o investimento que quere facer a empresa Lago e a previsión de xeración de postos de emprego? O descoñezo, porque o investimento sempre se reflexa no proxecto o cal se lle presenta a licencia ao Concello. Por lo tanto, aí non teño os datos con exactitude. Para completar a información, sabe como están as obras que leva a Deputación para trasladar aí o parque de maquinaria, a nave que está construída? Ben, sabedes que no tema da obra do parque de maquinaria, como outras que se fixeron no último trimestre de ano, as condicións climatolóxicas as condicionaron moito. Esta non foi menos, é dicir, aí si houve un período de parón e agora no que estamos é na fase de licitación do asfaltado. É o paso xa definitivo para logo proceder ao traslado da maquinaria, a nave, as instalacións que a Diputación habilitou no polígono de Barro. Cousa máis? Bueno, moitas gracias, rapaces e rapazas. Vamos a